Con este informe nos queremos dar resposta a dúas preguntas. A primeira é: son ilegais as prórrogas da concesión da AP9, é dicir, é ilegal a prórroga de 10 anos concedida polo Partido Socialista e a de 25 concedida polo Goberno do Partido Popular? E a segunda pregunta é: canto costa rescatar a AP9? En relación coa primeira cuestión, a análise xurídica conclúe que as prórrogas da concesión da AP9 son ilegais. Por que son ilegais? Porque ampliar a concesión da AP9 ampliación da AP9 que tiña 39 anos a 75 supón un cambio sustancial no contrato inicial e isto non pode facerse sin unha licitación previa. Polo tanto, a adxudicación directa desa ampliación da concesión é ilegal e entendemos que debe de ser anulada. E queremos poñer o foco nesa ampliación de 25 anos concedida polo Goberno do Partido Popular de Aznar, porque, ademais de ser a máis importante, é a que está neste momento en vigor nada menos que durarían nos as peaxes até o ano 2048. Sabíamos que as peaxes da AP9 eran unha estafa, pero agora sabemos que son tamén unha ilegalidade. Logo, hai outras dúas cuestións que eu creo que son claves desde o punto de vista da valoración xurídica que se fai neste informe. A primeira é que un contrato que se anula por ser ilegal implica que esa empresa non ten dereito ao lucro cesante e isto está xa recollido en varias sentencias do Tribunal Supremo. Este é un aspecto moi relevante que non foi tido en conta até o de agora, nin por parte dos informes da Xunta de Galiza, nin tampouco por parte do Goberno central. O segundo aspecto que é clave en termos xurídicos é que na situación que hai na actualidade o Estado español non tería que esperar a unha nova resolución da Comisión Europea para poñer fin a esta prórroga que é ilegal. A segunda cuestión que aborda este informe é precisamente a valoración económica. E neste sentido, a valoración do estudo é que rescatar a AP9 costaría 904,7 millóns de euros, porque ese é o valor de mercado da autoestrada. PP e PSOE teñen que explicarlle á cidadanía por que dan cifras absolutamente infladas para intentar mandar a mensaxe falsa de que é imposible o rescate da AP9, porque o que vemos é que xusto o contrario. Para as arcas públicas é máis beneficioso o rescate que a situación que temos na actualidade. Gustaríame facer referencia a dous datos máis deste informe encargado polo BNG que son importantes á hora de falar do rescate da AP9. O primeiro é que as peaxes na sombra que vamos a pagar pola AP9 até o remate da concesión suman 2.844,5 millóns de euros, que é unha cifra enorme. Por lo tanto, esta cantidade desorbitada poderíamos aforrala se fóramos neste momento o rescate da AP9. Si temos en conta que o valor de mercado da AP9 é 904,6 millóns de euros, rescatala suporía un aforro de 1.940 millóns de euros para as arcas públicas. Sabemos que rematar con esa estafa legalizada das peaxes da AP9 é posible, é viable e, ademais, é máis económico para as arcas públicas e máis beneficioso para os galegos e as galegas, porque é evidente que este é un agravio ao que temos que poñerlle fin.